Benvidos ao Ben Falado. Hoxe imosles explicar o apelido Sueiro e o apelido Suárez. E tamén lles imos presentar un home e unha muller, Pilar Guerra e Xosé Val, que fan unha cousa moi interesante, recoller ditos e publicalos ou na rede ou en libro. Empezamos. Suárez é un apelido espallado por toda Galicia e leva no máis de 33.000 persoas. É un patronímico que significa fillo de Sueiro. Este nome persoal, Sueiro, que tamén é apelido de case 3.000 persoas, probablemente ven do latín suarius, que significa coidador ou tratante de porcos. A pesar da súa probable orixe latina, Sueiro e Suárez parecen nomes e apelidos exclusivos da Península Ibérica. E Sueiro, entre os séculos X e XII, era un dos 15 nomes galegos máis abundantes. Lémbrese que o porco bravo era o emblema dos Andrade. Os Suárez de Deza foron uns nobres galegos de certa presenza xa desde o século IX, que no XIV tiveron tráxicos enfrontamentos co arcebispo de Santiago. O mariscal Sueiro Gómez de Soutomaior foi un dos nobres galegos que en 1475 sopuxeron aos reis católicos. O seu sartego atópase nas ruínas da igrexa de San Domingos de Pontevedra. Ben falado. Boca calada non colle mosquitos. De burro abaixo non hai máis para onde ir. Porque xa é burro e non hai outro escalón máis abaixo. E din por calquera tamén vai tirar pedras ao río. Non ten que facer, vai tirar pedras ao río. Moitas veces, cando me iban acordando as cousas, pois andaba cas vacas fora e entonces levaba un lápiz comigo, que era eu máis usaba o lápiz, e entonces na perna, que sempre había papeles de sacos de pienso, pois na perna iba apuntando como acordaba. Cando chegaba á casa, iba xuntando uns papeles para ir xuntando até os máis xuntos. Os papeles ibas pasando unha libreta. Está na internet, pero os vellos non sabemos usar a internet, tenemos que esperar que outro nos enseñe. Pois tamén pode ser de que haxa alguna xente que, como a min, que non se sabe que o fixera, eu está facendo tamén. Eu metime, son aquí o cura desta parroquia, e metime nesta cousa a recoller estes ditos e a recorrer toda esta cultura popular. Empecé así, pouco a pouco, levamos xa varios anos, con uns rapaces tamén que teño aquí, dunha asociación juvenil, e pouco a pouco fomos recollendo e fomos publicando algúns libros. Moitas veces, para describir como é unha persona, pois hai un dito. E, por exemplo, os tacaños descríbenos: este paga o recibo da luz ás oscuras. Unha persona que é informal, como ás veces di unha cousa, outras veces di outra, dice que é como a folla do olmo, que o olmo é un árbol que ten dúas caras. E entonces, por iso se di que é como a folla do olmo. Podemos sempre deixar o rabo fora, porque eso refírese a aquela xente que fai trasnadas, que fai trampas, e sempre ha de quedar algunha cousa. E tamén, se lles dicía moitas veces aos rapaces se facían algo mal, vouche poñer o cunde non o vexas. Cando tomamos bebidas moi frías, doinos a corxa. Usar algo e ao mesmo tempo deixar que tamén o usen os outros. Unha pastilla. Ves como usar? Dos ditos de Pilar Guerra hai un que me chama moito a atención. A lingua ten o seu corral. Observen a delicadeza. Cando alguén está falando demais, cando alguén está falando que non debe, cando alguén está sendo indiscreto, hai outra persoa que lle di: a lingua ten o seu corral, é dicir, ten unha muralla de dentes que está aí por algo, para non botar a lingua a pacer, que é falar sen xeito. Un amigo decíame hai uns días: por algunha razón temos dúas orellas, dous ollos, pero na máis unha boca. Así que xa saben, falen con xeito que é ben falado.
barero, barero,